Estes son os animais seguintes que, como xa explicamos antes, o tilacino, o coyote e o lince ibérico. E o que está entre paréntesis son nomes científicos. Os animais están en lugares de España e non en Galicia, porque en Galicia hai máis pastoreo que en lugares de España, por exemplo, como en Madrid. O tilacino está extinguido desde fai xa 80 anos. Imaginade canto tempo. O coyote desde 75 e aún quedan linces ibéricos por aquí por Pontevedra. Estes son a lontra, o alimoche e o aguilucho, como antes, entre paréntesis. Os animais que vimos anteriormente xa non se poden cazar. E por que non se poden cazar? Porque están protegidas e están en peligro de extinción. Se non, se extinguirían de todo e non quedarían máis. O alimoche, que é o animal, é o páxaro de antes que é blanco. Pode partir ovos cunha pedra para comelos. Estos son o xabarí e o oso pardo. Un animal que non está extinguido é o xabarí. De los anteriores, el que non está extinguido é o xabarí. É o único lugar onde habitan os osos na provincia de Ourense. Só quedan ali, Todos Ourense e os osos. O oso é unha especie de América. Vino originaria de América. Estos eran para aquí, para Galicia. A flora. A flora de Galicia é moi extensa gracias ao seu clima, que é húmido e chuvioso. E agora o home está deteriorando o medio ambiente coa deforestación e os agropastoreos. Estas son as novas especies que vinieron para aquí, para Galicia. O olmeiro e o sabugueiro. E que plantas son? Son plantas novas que poden chegar a ser invasoras. As especies que xa levan moito tempo aquí. O castiñeiro e o carballo. Este é o castiñeiro, este é o carballo. As cualidades. O carballo usábase antes para moitas cousas, realizadas polo home. Por exemplo, para facer fogueiras, porque queima moi ben, como a cortiza de castiñeiro. Estas son as especies invasoras, que son o eucalipto e as acacias. O eucalipto é originario de Australia e as acacias de América. E aquí temos un vídeo. A ver se me va el vídeo. Listo, está cargando. A ver. Vale, ahora no se ve. Ahora no se ve el vídeo. Ahí, ese. Joder.